Xa que estamos de festa, que mellor que chegarnos a outra tamén emblemática. Neste caso, é a festa do gaiteiro de Soutelo. Chega, ademais, en un momento en que se está recuperando e de que xeito a tradición e, por suposto, tamén o do tema da gaita como instrumento do país. Pois ben, hoxe presentábase en Forcarei e precisamente o alcalde, David Raposeiras, daba conta un pouco das actividades da festa. Foi alumno de Avelino Cachafeiro e tuvo o privilexio de ser tamborileiro e bombo do gaiteiro. Creo que en ese sentido sempre estuvo disposto para lá onde había unha farra, alá onde había unha pequena festa, pois el iba lá co seu tambor ou co seu bombo para axudar a amenizar esa verbena, esa festa ou ese baile no Changuí en Soutelo. Tamén formou dúo con o Popular Maduro, sobrinho do gaiteiro. En ese sentido, pois queremos, como facemos todos os anos, facerlle un reconocimiento a un músico da zona, do concello, pois este ano tócalle a Caladiño. Outra persona homenaxeada coa medalla do gaiteiro vai ser Alejandro Gómez Alonso. Alejandro é parlamentario e deputado no Parlamento Autónomo de Galicia. Creo que é un dos máis veteranos a pesar da súa xuventude, porque creo recordar que ele xa leva 3 legislaturas no Parlamento Autonómico de Galicia, que creo que non é que é un bo bagaxe. Foi concelleiro no Concello de Forcarei e foi, entre outras cousas, o encargado de organizar a festa do gaiteiro durante uns cuantos anos, desde que este que os fala se fixo alcalde, tomamos as riendas desta festa. El, pois, doulle un pulo e un enfoque que, digamos, que hoxe ten a festa, na que nos basamos no formato, na feira de artesanía, que tamén vamos a ter, e na creación das agrupacións e dos premios, das medallas aos nosos colaboradores. Preto dos 6.000 euros, que se desglosan da seguinte maneira: 2.500 euros máis trofeo para o primer clasificado, 1.000 euros para o segundo e 750 euros para o terceiro. Todos eles, aparte disso, levarán o trofeo, o noso gaiteiro, en bronce, que se acredita como premiados na festa do gaiteiro. Este ano, como novedade, temos un premio especial dotado con 1.500 euros que vai recaer naquela interpretación, na mellor interpretación de música tradicional galega, que hai que salientar que este premio vai ser compatible con calquera un dos outros premios e é unha novedade dentro do programa ou do formato das bases do concurso de gaiteiros solistas. Pola noite, xa no bloque da noite, tenemos un concerto extraordinario. Creo que este ano vamos ter un concerto extraordinario, non podía ser de outra maneira, que pechará Mutenroy. Temos a Eva Carreras, a vocalista do grupo que se incorporou este ano a Mutenroy, e tamén abrirá o concerto os Diplomáticos do Acordeón, ese grupo tan carismático dentro do Concello de Forcarei e de toda a terra de Montes, que mantén viva a música tradicional do acordeón, con xente como Jesús e o desaparecido Moncho, que botaremos moito de falta este ano, porque Moncho era unha persona entrañable que sempre colaborou con nós e foi medalla do gaiteiro o ano pasado, e este ano pois xa non pode estar con nós, e desde aquí tamén queríamos recordarlo. Tamén estará o grupo Xarín. Entre os tres eu creo que van facer as delicias de tanto dos menos xóvenes como os dos máis xóvenes nunha noite extraordinaria que esperemos que nos acompañe o tempo e que vamos a disfrutar todos dese concerto forte.